Na pestaña de opcións avanzadas do Firewall podemos configurar algunha característica avanzada, como por exemplo seleccionar sobre que conexións de área local que ten o noso equipo queremos que o Firewall actúe. Se deseleccionamos unha conexión do noso equipo, esa conexión non será xestionada polo Firewall e todas as conexións que cheguen ou saian dela serán aceptadas. O resto de opcións avanzadas do Firewall as atoparemos dentro do panel de control, na carpeta de ferramentas administrativas, nunha ferramenta chamada Firewall de Windows con seguridade avanzada. Aquí temos un acceso a unha vista moito máis avanzada do Firewall, na que podemos configurar con detalle todas as reglas tanto de entrada como de saída, é dicir, todas as normas que vai utilizar o Firewall para decidir se unha conexión se permite ou se rechaza. Por exemplo, se queremos aceptar as conexións que cheguen polo protocolo ICMP, que é a que utiliza o comando ping, tenemos que aceptar dentro de reglas de entrada as peticións de eco do protocolo ICMP versión 4. E desta forma, habilitando esta regla de entrada, indicando que estas conexións sexan permitidas, os mensaxes que cheguen a este equipo como froito dos comandos de ping serán aceptados. Picamos no botón de aceptar para modificar esta regla de entrada.